do Bloque Nacionalista Galego o que queremos propoñerlle ao Goberno é que a periodicidade dos plenos sexan cada mes, como viñan sendo históricamente aquí en Oraña, mesmo habendo algunha maioría absoluta, porque creemos que é bo para a ciudadanía, é bo para os grupos políticos e é bo para a democracia do Concello. Temos plenos cada 2 meses, hai cuestións que hai que abordar e que vou leválo ao pleno cada mes. Van surdindo cousas no pobo e eu creo que é bo abordar esas cuestións e non cada 2 meses ou continuamente recurrir a plenos extraordinarios. Para nós, desde logo, é fundamental que se mantivera a periodicidade de cada mes como viña sendo neste Concello históricamente, e volvemos a insistir, mesmo habendo maiorías absolutas. Ao respecto do horario, queremos fazer unha proposta que ten que ser consensuada, evidentemente, por todos os concelleiros e concelleiras, e era que, en vez de manter o horario de inverno, digamos, e o horario de verán, manter única e exclusivamente o horario das 21:30, se é posible. Se non é posible, Bueno, a periodicidade de cada 2 meses os plenos ordinarios, pero sí é certo que calquer problema que surxa no período de 2 meses, pois sempre se convocan plenos extraordinarios. Na legislatura pasada estamos falando de unha media de 11 plenos por ano, xa casi corresponde un pleno mensual. Por lo tanto, os ordinarios van a ser cada 2 meses, como está fixada como se fixa na proposta, e en canto a calquer problema ou calquera cousa ausente ou calquer cousa que surxa neste período de 2 meses, se fai un pleno extraordinario como se viene facendo durante estes últimos 8 anos que está o Partido Popular no goberno. Por a nosa parte, esa é a proposta que se propone a redundancia que se propone a votación nesta mesa. Por tanto, votacións, e respecto ao horario, foi a proposta que fixemos desde o noso grupo, por problemas de horarios, para coordinar horarios de traballo, que vamos a continuar coas 9:30 en horario de verán e as 9 en horario de inverno. Procedemos á votación. Xa vemos que empezamos forte, maioría absoluta do Partido Popular para aplicar rodillo e nin tan siquiera se pode consensuar nin tan siquiera unha hora. O que decidimos nós e punto. Parecenos desde logo empezar ben e lamentablemente que un goberno democrático queira xa impoñer todo ás demais forzas políticas. Nada máis. E vos votar en contra, evidente. Aquí non se está impoñendo nada, se está votando unha proposta que fai ao goberno e que saldrá os votos a favor que hace e os votos en contra que presenten esta corporación e as abstencións. Por lo tanto, vamos a proceder á votación. Votos a favor desta proposta? En contra? Abstención? Bueno, aprobase por maioría. No, en contra. En contra, pero antes de que abstención.